Hola, este é o noso equipo e os vamos a expoñer un traballo sobre o tempo e clima. Os compañeros son Héctor, Diego, Carla, Kevin e eu, Xoel. Vamos falar sobre o tempo e clima. O tempo é o estado da atmosfera nun lugar ou nun tempo determinado. O clima é o conxunto de fenómenos atmosféricos que determinan un lugar sobre o paso do longo, sobre o paso do tempo. Que contento, ves? Es que me gusta moita choiva. As precipitacións son as caídas de auga proveniente da atmósfera, xa sexan en forma de choiva, neve ou saraiva. O aparello que as mide chamase pluviómetro e pódense medir en milímetros ou litros por metro cuadrado. A presión atmosférica é a forza por unidade de superficie que exerce a atmósfera nun punto específico. É a consecuencia da acción da forza da gravidade sobre a columna de aire situada por riba deste punto. A presión atmosférica mídese co barómetro, milibares e hectopascales. Ai, que vento fai hoxe, eh? Sí, agora os vou a expoñer os ventos. O vento é o aire en movimento. Prodúcese por as diferenzas na presión atmosférica, que a súa vez causa as diferenzas na temperatura. Os ventos poden ser locais, regionais ou globais. Poden ser beneficiosos ou perxudicais. Axudan a esparcir as sementes das plantas e polinizar as flores. Tamén pode ser como unha fonte de enerxía renovable. A altitude é a distancia vertical dun punto da superficie terrestre con respecto ao nivel do mar. A latitude é a distancia en grados, minutos e segundos que hai con respecto ao paralelo principal, que é o ecuador. Distancia ao mar. O mar modera a temperatura en verano, o mar tarda máis en quentarse que a terra, por o que as zonas costeras son menos quentes en verano que as zonas que están de eixos ao igual que pasa con o frío. Así, as zonas costeiras teñen unha temperatura máis suave que as zonas de interior. Estos tres factores, a latitude, a altitude e a distancia ao mar, son factores que influen no clima. Que ben se está aquí? Claro, estamos no clima oceánico. Ten unha temperatura media de 10 grados Celsius. No clima oceánico é húmido e temperado. Encóntrase nas zonas temperadas, nas rexións pretas ao océano e nas illas que constantemente o vento sopra cara ao continente. Caracterízase por ter pequenas oscilacións térmicas. E as que en Galiza temos o clima oceánico? Ostras, eso non sabía. Que ben. Uf, que frío. Sí, es que estamos no clima polar. Ahora os vou a presentar o clima polar. O clima polar adoita presentar temperaturas baixo 0 grados. A media anual non supera os 10 grados Celsius. Este clima sitúase nos polos sur e norte, nos altos cumes montañosos, como a cordillera do Himalaya. Sabías que un 20% da superficie terrestre é clima polar? Aquí estamos no medio da xungla, case non podemos nin andar. O clima tropical é un tipo de clima que se caracteriza por temperaturas cálidas superiores a 18 grados durante todo o ano. É propio de rexións próximas ao Ecuador, entre os trópicos de Cancro e de Capricornio. Unha característica moi distintiva deste clima é que non presenta variabilidade de estacións. Polas súas elevadas temperaturas, só existe o verán durante todo o ano e nunca se dan condicións climatolóxicas como as de outono, primavera e, moito menos, inverno. Outra característica que se asocia a este clima son as precipitacións, xa que poden caer entre 800 e 2.500 milímetros por ano.
Tamén poden producirse furacáns e importantes tormentas tropicais, aínda que estas son máis típicas en verán porque a auga dos océanos está máis quente. O clima tropical ecuatorial ten altas temperaturas durante todo o ano. A variabilidade de estacións é mínima e as temperaturas medias rondan os 24 e 34 grados. As precipitacións son constantes e abundantes e non hai estación seca. O clima tropical monzónico ten altas temperaturas todo o ano, pero as precipitacións son menores que no clima tropical ecuatorial e presentan unha marcada estacionalidade anual. O clima tropical de sabana ten temperaturas elevadas todo o ano e unha marcada estacionalidade nas súas precipitacións. A diferencia co clima tropical monzónico é que a tempada de choivas é máis curta e poden pasar mesmo meses enteiros sen chover. Sígueme, a ver se damos saído desta xungla. Ola, agora vouvos falar sobre as inundacións. Cando chove moito tempo seguido, a terra non dá tragado a auga necesaria. Entón, o chan inúndase. As inundacións normalmente son producidas por nós, o ser humano. Sobre todo, construímos carreteras que son impermeables e non deixan pasar a terra, construímos casas ao lado dos ríos e talamos árbores. Agora, as inundacións son máis frecuentes, que están causadas por o cambio climático, que normalmente o cambio climático sucede polo ser humano. As sequías son períodos prolongados de tempo seco causados pola falta de choiva, o que produce escasez de auga. Os períodos de sequía poden causar desabastecemento de auga, problemas de salud pública e mesmo poden acabar en desertificación. Novo coche reciclable supermoderno que non contamina nada, a contaminación disminuirá se colaboras. Se este coche queres probar, este coche deberás de mercar o Recicoche. 999,99. Adeus, finalizamos o noso traballo sobre o tempo e o clima. Hai que cuidar o planeta.